Benigno, pois aquí volvemos a estar. Vale. Hoxe, a donde nos leva? Bueno, pois hoxe temos pezas distintas para ver. Pero teñen un valor tamén sentimental e, bueno, cada cousiña hai que valorala polo que é. Aquel día vimos unhas cousiñas, hoxe vamos ver outras distintas. Pois vamos a ela. Bueno. Si na vez anterior víamos navallas, aquí vemos reloxos de todo tipo. Bueno, pois esta é unha colección de relojes despertadores, todos de cuerda, algúns moi antigos, e pois cada un tiña a súa, estes eran despertadores, pero algúns eran de viaxe. O sea, xa os adaptaban para viaxe. Hoxe podemos poñer o teléfono de despertador, Sí. pero antes non. Antes, se se iba de viaxe, había que botar o despertador na maleta. E incluso os fixeron pois, cada vez máis pequenos e máis cómodos. Por exemplo, aquí temos uns despertadores de viaxe que se encartaban, se metían na maleta e iban na maleta. Pregunteille o día anterior por as navallas contas había e aquí reloxos. Bueno, pois reloxos eu penso que hai sobre máis de 1000. Porque, bueno, xa non me chegan nin as taquillas que teño e xa teño algunha caixa deles por aí, pero eu creo que teño sobre 1000. Además de ter tantos reloxos, de ter tantas... Despois de ter tanto, teno moi ben colocado. Non, Non? colocado non, porque, bueno, isto agora xa parece un almacén, porque non teño sitio. Isto para facer un museo gustaríame algún día, pois ter espacio bastante e montar un museo como é debido. Pero, bueno, hoxe dadas as trabas que hai, xa o intentei para edificar, o sea que temos unhas naves de traballo, xa intentei facer outras naves ao lado para isto e non me deixan edificar. Non? Non, por motivos de que hai hoxe de exigencias do urbanismo, pero o meu gusto sería ter espacio bastante, porque ademais teño pezas antiguas de tractores, maquinaria antigua que ocupa moito. Entonces, eso sería eso. Cual destos despertadores reloxos, qual é o máis antigo que... Bueno, pois o máis antigo, un dos máis antigos que temos, non sei xa nin por onde anda, pero por aquí andaría. A ver se encontramos e collémolo na mão. Sí, anda aquí. Este sería un dos reloxos máis antigos que temos. Vamos para ali. Sí. Este sería un dos reloxos máis antigos que hai. Este reloj veu do Brasil. Este reloj veu do Brasil cando o pai da miña muller tiña 18 anos. Caramba. Xa vai anos que falleceu xa con os anos eso, pero este reloj tiña el 18 anos cando veu do Brasil. Entonces, bueno, pues ten un significado especial para nós, para a familia. Usted, aparte de ter coleccións, vímonos fijando que para usted é importante a colección, pero tamén é importante o que representa cada obxecto, non? Eso é moi importante. Non sei, pero aí vio ben con calor. O máis importante son pezas que había familiares que se van conservando e iso é o máis importante, o significado que ten familiar de atrás. Incluso a min aquí agora entranme moitas pezas regaladas por familia. Como ben, que as coido ben, pois hai familias que me traen pezas. Pero no primeiro que lle insisto é que as deixen eles, que as conserven eles. Con mérito máis grande que ten é conservalo familiarmente. Si, de quen é, verdad? De quen é. Se era dos avós, se era dos pais, que o conserven. Pero, bueno, hai familiares que veñen aquí e traen porque dicen, mira, eu sei que o día que eu falte os meus fillos non van mirar para nada desto. Entonces quero que quede nun sitio donde se cuide. Entonces eu, bueno, así acepto yo. E cuido como se fora miña. Pero o significado máis grande, a familia. E temos, bueno, vamos a seguir vendo reloxos, pero aquí temos a sección de planchas. De planchas. Estas metías de carbón, Sí, hai de todo, hai de carbón. Pero, bueno, temos aquí tamén unhas planchas moi emblemáticas. Estas son da alcohol. Ajá. Daban alcohol. Das poucas que se encontran nos mercadillos. E como quentaba? Quentaba... Pois,
puñenlle lume, botaba unha llama pa aí e cantaba. Que teño dúas. Teño unha máis pequena, que debía ser de viaxe. Esa? Ah, que bonita. Esta debía ser de viaxe, é máis pequena. Pero estas eran de alcohol. De alcohol. Pero despois, bueno, temos de todas, temos algunhas que incluso se cantaba un ferro, Sí. na chapa da cociña, cantaban o ferro, e depois metían aquí, e depois usaban a plancha. O sea, planchas hai de todos, como de todos os modelos, como de todo. Vale. Estas son as planchas, estas son para plisar os cuellos das camisas e os puños. E aquela tamén, son unhas plisadoras. Oye, chelos. E aquí temos... Aquí temos todos comprobantes de equipos electrónicos, pero moi antigos. Algúns compros máis ben casi pola caixa que ten, unha caixa feita moi ben de madeiras especiales, unha caixa, o sea, moi ben feita. Algúns, o sea, que casi pola caixa os compro, porque teñen unha caixa dunha madeira especial e moi ben feita. Entonces, pois tengo... Pero bueno, era para comprobantes todos para eso. Aquí temos cámaras de fotos, según foron evolucionando. Temos cámaras que foron... Temos cámaras que en algún momento foron profesionales. E moi valoradas, claro, naquele momento. Ahora veñen por aquí xente que traballou con máquinas e dice, hombre, como te fixeches con esta máquina? Que a min costoume moito facerme con ela. Por exemplo, esta máquina dicen que antes que era unha máquina de profesional xa, non? Claro. E isto? Estos son todos pezas de museo tamén. Estos son todos pezas de museo. Mira, unhas pezas moi emblemáticas son estas. Dios mío. Mira, esta máquina e esta máquina son as mismas. Para que se usarían estas máquinas? Pois, para facer conserva, non? Ou algo así, non? Estas son máquinas de lavar a maquinaria dos relojes. Estas máquinas, antes os relojes maioritariamente eran de bolsillo. Traballaban, o 80 ou 90% das persoas traballaban en labores agrícolas. No verán, traíanas sempre no bolsillo. Co sudor, co polvo, o reloxo suciábase, a maquinaria do reloxo suciábase. Levaban ao relojero, pasaba por un líquido, pasaba por outro, lubricaba e volvía a montar. E o reloxo seguía funcionando. Sí, pero son... E aquí, estas que son radios tamén. Sí, esas son radios. Esta sería unha roda de afilador, que hoxe andan moi buscadas. Sí. E este sería un pantógrafo de joyería. Para gravarlo... Sí, os... O que pasa é que é moi antigo. Ouro, sí, eu acordome desta. Claro, a min venderonmo porque non funcionaba, porque non sabían como iba, e, bueno, incluso antía... Si poñías aquí, poñías aí, e ibas de marcando... Claro, incluso o anticuario que me o vendeu dixo, pois mira, dixo, para poñelo a funcionar tes para todo o inverno. Bueno, pois eu trouxe, non? En pouco tempo non puxe non funcionar. Sí, ese poñías ya aí, sí. Claro, estes serían as letras, e depois poñemos aí, e eso, eu, bueno, pois liéime con el, tuve que aceitalo, que viña moi sedada tal, pero está funcionando. A pulsera que fora aquí, está funcionando. E aquí poñas... Pois hoxe xa está funcionando, porque eso xa o gravei eu con el. E varlle dando, e xa é así. Pois este nombre xa o gravei eu con el. Despois aí temos varios proyectores, que a maioría son proyectores, de diapositivas, según foron evolucionando tamén. E esta sería unha máquina de afilar os cuchillos, de asentar os cuchillos. Unha vez que se afilan na pedra, aquí hai que sentarlos, sí. Asentábase. Isto? Esta era unha máquina de embutir chourizos. Pero é que hoxe na zona de Lugo ainda hai xente que embute con estas máquinas porque dicen que embute mellor que a máquina. Bueno, xa que estamos cos chourizos, vamos a pasar a outra zona onde xa máis maquinaria agrícola. Bueno, pois este é un motor que estou restaurando de antes. O centeo mallábase cun pau. Sí. Vale, pois do pau pasouse a esta máquina.
Isto sería unha máquina é movida por un motor de gasolina. Este era do abuelo. Entón, por aí entraba A máquina é todo isto? Sí, cunha correa. Leva esta correa. Tal, estes días estou restaurando o motor porque, oye, quería poñer a funcionar. Tengo un amigo. O bo que ten usted venido é tamén eso, que non chega pon as cousas aí, non. Interésalle como funciona, hai que saber como funciona. Interésalle... Hombre, estes araos, estes son todos os araos, según foron evolucionando, aquel é o arao romano de madeira, despois foron evolucionando as casas comerciales, empezaron a fabricalos xa en serie, e eu este restaureos todos. E sei por que leva os ganchos así? Para arrancar a pataca, patacas. Pero estes restaureos todos. Entón, aí por arriba temos varios esos, Os garrafois. según foron evolucionando. Esta é unha alacenadas de antes. Este é a alacenadas de antes. E esta maleta de madeira? Hombre, isto cando emigraban a... Pesaba máis a maleta co que levaban A xente, dentro, non creas, porque teñen moi pouquiña madeira. É madeira moi boa, pero é moi delgada. Entón, facían unha maleta para emigrar a Argentina, a Cuba, aos primeiros emigrantes. Aquí temos a parte de cociña, porque ali arriba, bueno, podemos chamar tixolas, pero son sarténs, non? De toda a vida. Sí, sarténs. E eso estaba nas camiseiras. Sí. Eso estaba nas camiseiras. Aquel era para poñer o pan. Ahora non recordo como chaman, pero era para poñer o pan na bodega, porque cocían, e unha fornada de pan podíase conservar hasta 8-15 días. Entón conservaban na bodega. E isto? Isto eran as carrancas dun can, dun mastín, para protexelo do lobo. Sí. Cando pelexaba co lobo, pois isto protege. Isto sería unha limpiadora do centeo. Primeiro mallábano con esa máquina, e depois con isto limpiábano. Pena que non tiñan, porque tiña moi boa luz. Pero estes días pola auga son tuve. Aí temos uns esquís tamén moi... Oh, sí, de madeira. Que bonito. Bueno, esos son ferramentas de facer canoas. Esas son de facer canoas. Aquí temos tipos de taladros manuales según foron evolucionando tamén. E ali temos arriba o que era o oficio de resinero. As ferramentas de sacar resina nos pinos. Despois aquí xa son de labranza todas, que son só a valle. E esta é unha pequena representación da apicultura, das abellas, do que traballamos nos. O meu oficio realmente eu traballamos con abellas. Entón, bueno, por fun recopilando todas as pezas de abellas. Estes fizos son tío meu, que veu de Uruguai en Montevideo, e xunto con un maestro... E iso para que? Isto era para cortar os panales aí, cortábase. Con un maestro que veu de Cuba, traían un libro, e, bueno, xa fizeron as primeiras colmenas, e fizeron eles os utensilios todos de madeira de castaño. Pero era un bon ebanista, e xa foron facendo todo aí. Tintos afumadores tamén se foron evolucionando. Eso para que se usa? Sí, úsase para darlle fumo ás abellas, para traballarlas ben, para traballar con elas. Ali vemos un panar, non? Sí. Aquilo era para facer os panales de acera. A cera reciclábase e volvíase a facer outra vez. Claro. Pois aquí temos un taladro moi antigo, que este tamén o comprei, pero este taladro usábano para facer as antiguas carretas para mulas. As que apañaban antes de haber coches, as que apañaban, pois este usábano para eso. Despois aquí temos unha pequena representación da forxa, o que é a forxa. Isto é o que é a forxa. Isto tamén sería incluído coa forxa, e algunhas veces vamos a facer demostracións e pomos ferreiros basteiro, porque vai o neto comigo. Entón, bueno, aquí temos... Isto sería unha roda de afilar, de ebanistería, os ebanistas afilaban moi ben e afilaban con esta roda. Claro, aquí temos unha pequena representación do que eran antes todo o que eran as chaves de electricidade. Este sería un poste de luz, os aisladores, isto era con que subían arriba, cos trepadores, e pois aquí as chaves según foron evolucionando. Antes non había en cada local de casa, non había chave, ou sea que había que ir á entrada da casa, igual estaban todas as chaves. Sí, claro. Entón, depois estaban os famosos plomos que se fundían, que se poñían aí. E había que poñerlle o fío,
porque de vez en cuando ardía. Eu eso acórdome. Vale, pues Saltaban os todos trombos. nos acordamos. Por daquela época todos nos Sí. acordamos. Entonces, bueno, pues aquí sería unha pequena representación de todo. E esos son os contadores, E estes son os contadores. Bueno, antes, antiguamente aquí, non había contador cando empezou a vir a lupa aquí. Aquí pagábase por bombilla de casa. Ajá. Cuantas tuveras en casa, se tiñas unha, se tiñas dúas, e empezouse cunha bombilla por casa. E pois, xa as casas máis potentes xa foron metendo máis, pero pagábase polas bombillas que tiñan en casa. Viña un cobrador ao final do mes e pagabas polas bombillas Usted sabe que se lle podía facer trampa nos contadores? Sí, eu sei, sí. Vale. Sí. Era con unha radiografía. Sí, pero teño un amigo, bueno, por desgracia xa falleceu agora. Tiña un amigo que traballaba aquí en Fenosa, daquela, bueno, unha empresa que había, Endesa, sí. en Endesa, e veulle un jefe e invitou a comer un cabrito que claro, era unha das comidas boas que había aquí, invitou a comer un cabrito a unha casa especial que facía comidas e tiñan o contador no comedor onde lle deu de comer. E cando chegaron ao contador, cando estuveron fijándose no contador, tiña un ganchillo clavado para que non anduera. O jefe levantouse e non comeu. E outro detrás, en Santa Mariña, aquí da Ponte. Sí, pois carai. Pois contoumo un que traballou moitos anos neso. Bueno, isto tamén quero parar aquí, Sí, eu isto acórdome moito a lavar Bueno. nos arrollos as mulleres. Bueno, Sobre todo as tripas. Bueno, isto teño agora mesmo porque Sí. teño por isto. Isto antes aquí en pueblos de montaña, pois isto antes no inverno, como viñan os invernos moi duros de neve, pois dabanlle un pequeno aclareo con auga quente en casa. E pois iban á fonte, pero dabanlle un pequeno aclareo en casa. Eu isto acordo de leválo para lavar as tripas no pueblo do meu abuelo. Levaban isto, o arroyo. As tripas e a roupa. Sí, sí, sí. Pero tamén é emblemático isto. Sabes para que era? Isto é un corcho para blanquear as prendas de liño. É verdad. Que pasa? Aquí iban ao prado, ao lameiro, como se decía, Sí. facían lume, fervían auga, botaban unha capa de liño e unha capa de ceniza. Sí. Unha capa de liño, outra capa de ceniza e auga fervendo. É así. Deixábano 24 horas e ao cabo de 24 horas estaban blancas as prendas de liño. Benino, esta é unha colección privada. Para poder vir aquí hai que ser amigo seu. No, hombre, tampouco. Tampouco. Como se pode? Como se pode vir? Amigo meu ou amigo de algún amigo meu. Vale. Este museo está aberto, é un museo privado, pero está aberto para amigos e amigos de amigos. Reclamo un pouco eso tamén ten esta colección e gustaría ter outro sitio para tela, pero non hai maneira de que lle deixen facer unha nave como é debido. Xa o intentei, xa fun a falar co alcalde, ca arquitecta, e bueno, vin que non... Porque usted quero ter aquí, en Benvibre. Claro, o meu gusto si aquí, eu nacín aquí, eu tuve todo aquí, incluso traballamos aquí, que nos temos unhas naves de traballo aquí, e a min gustaríame aquí, incluso telo ao lado das outras naves que temos. Pois vamos a facer un chamamento, a ver se alguén nos oi e que lle deixen poñer, porque Bueno. isto é unha pequena parte do que ten Claro. moitas caixas, non o pode ter o seu gusto. Que pasa? Que agora tamén, hombre, xa cheguei ao momento que aquí no meu concello xa estou un pouco desmoralizado. Que vexo que non vou, coa edad que teño, que non vou dado a chegar a facer nada. Entonces, bueno, agora teño ofertas aí de varios concellos, e, bueno, igual nun momento determinado me vou para outro concello, que é moi penoso para min. A min gustaríame aquí. Pero, bueno, teño ofertas moi boas de outros concellos, e igual me vou para outro. Pois nada, petamos na porta e a ver se alguén nos la A ver se alguén nos la ve. Moitas gracias por ensinarnos todas estas joyas que ten aquí, todos estos valores e sobre todo moitas grazas por andar por esos mercadillos, por esos rastros, por esos pueblos, porque non todo é de ir e compro, non? Tamén lle traen cousas, tamén vei algo por aí cando vai aos pueblos, si se pode facer con el, non? Nada, gracias a vos por compartir as miñas aficións e publicalas e compartir un ratiño comigo. Pois hasta cando usted queira. Aquí terminamos e moitas gracias. Vale, gracias a vos. Hasta logo.